Somos empresas familiares que partimos de cero. Con o noso esforzo, traballo e formación, somos o que somos hoxe en día. O sea, aquí é como un sueño americano en pequeno, porque empezas de cero e o que ten interés en traballar, en medrar, vai sacar un nombramiento e chega a armador. Aquí todos os armadores foron mariñeiros, foron patróns e despois chegaron a armadores. Empecé de mariñeiro, bueno, pois fun pa contramaestre, pa peixe espada, e despois dediqueime, bueno, pois parecíame xa que me gustaba o oficio, pois fun estudiar e quitei o patrón de litoral, bueno, seguín de mariñeiro, quitei os días, empecé de costa e despois co tempo, pois fun quitar o patrón de altura. Empecé de mariñeiro, claro, a acabar a escuela, pois tería 16 anos ou por aí. Entón, despois, aos 17, xa para 18, fun para Vigo para a escuela, para facerme patrón. Ali tuve 2 anos, pero bueno, sempre en vacacións e tal, sempre andando ao mar e tal. Como antiguamente se facía, desde cero, desde mariñeiro a contramaestre, de contramaestre pasei á máquina e da máquina xa subín a segundo patrón. Bueno, por circunstancias da vida, pois empecé como primer patrón e aquí sigo. Fun a estudiar en Gijón, estuve estudiando 6 anos en Gijón, fixen 3 ciclos, o litoral, que é un ciclo medio, o superior, que é unha altura, e o maior de máquinas. Acabei de estudiar un mes ou 2 e xa me enganché a isto. En el año 99 fui a la escuela de Rivera, saqué ahí lo que es el litoral. Después fui graduándome así poco a poco, ¿sabes? Mucha gente ahora que anduvo conmigo de marinero son patrones, capitanes, tal, y ganan sueldos grandes. Pasa que la gente tiene que animarse y quitar el miedo ese de la pesca. Facíamos ya guardia ao jefe para que descansara. Entón foi entrando o gusanillo ese dos aparatos do puentes e todo, como fan eles para pescar ou para saber onde está o peixe e cosas desas. Entón foi entrando o gusanillo, entonces decidín de sacar o de patrón tamén. A ver, antes de sacar o título xa empecé, claro, deuse unha oportunidade de empezar na máquina, porque é unha cousa que me gustou, sempre me gustou. Entón deuse unha oportunidade e tal, metíme na máquina incluso ir aprendendo, hasta que despois saquei o título xa, pois claro, cambiache todo. Empecé de marinheiro aqui com ele, passei para contramestre, de contramestre fui à máquina, depois me gostou mais a máquina, fui a estudar em Ferrol também para sacar o curso, para andar de motorista ou na ponte, deles. Assim, sigo com ele ainda, quase 20 anos. Llegué como se inicia cualquier persona en la mar, aprendiendo de todo y poniendo mucho énfasis en el aprendizaje, ¿no? Y de la noche a la mañana pues ya me vi que sabía de todo un poco. Esa era mi labor, de poder aprender no para dirigir, pero los años y la experiencia pues hicieron de que esto se diera. Y hoy en día pues ejerzo el cargo de contramaestre. Pois no futuro, pois mirar o que é de seguir mellorando, como é sacar algún curso máis profesional para mellorar a situación e non ter que andar sempre de mariñeiro. La gente joven que tiene que animarse, sacar títulos, hay que sacrificar un poco como sacrificamos nosotros, si quieren llegar a algo. A pesca telo que levar dentro e dicir, non é, bueno, pois ganei o meu sueldo, agora tanto me dá a pescar como non. Telo é dicir, se hoxe pesco, por dicir unha cifra, 1000 euros, mañá tens que querer 2000, aínda que consigas 500, pero tens que ter ambición.